Voz do País presenta... Sí, Ay, Pois este sitio ten moitas posibilidades, Que? Gravamos? Veña. Anda, no, a mí non me saques, por Dios. Entón estedes facendo como un rodaje ou algo. Como un cacharro roto. Eu veño do fondo do vale, onde neno couseche si. Se teu pai traballou na Citroën, pois o mismo che toca a ti. Coñecín a Merino Instinct cando tiña 16. Collímoslle o coche o meu vello, marchamos máis para de ¿Dónde está o freno? Non ten frenos.